Amigas e amigos, benvidos unha semana máis ao Xornal Escolar. A Patrulla Medioambiental dos Ecovixiantes de Franciscanas xa está a pleno rendemento e nos estivemos con eles no Parque da Antena para que nos expliquen por que é tan importante non tirar lixo ao chan. Celia, contanos que estades facendo xe aquí. Estamos hoxe limpiando a praia da Antena nun proxecto que se chama 1 metro cuadrado por praias e mares, pero como en Ourense non temos praia, vimos a praias fluviables do río Miño. E tú é a primeira vez que estás cos ecovixiantes? Bueno, xa viñen outra vez, pero é o primeiro año. E por que decidiche meterte nos ecovixiantes? Porque gústame limpiar na natureza. Tomás, tú eres casi un veterano xa dos ecovixiantes. Sí, bueno, sí, é o meu segundo ano aquí xa. E contanos que facedes neste grupo. Pois principalmente vimos por varios sitios de Ourense a recoller cabichas, lixo que encontramos por ali e tamén temos charlas de o medio ambiente, cousas así. E tú que aprendiche no teu primeiro ano de ecovixiante? Pois aprendi que hai que coidar este planeta porque é onde vivimos, non hai outro planeta e é moi importante coidalo para poder disfrutar de él, que temos que disfrutar todos. O que levas aí? Unhas colillas que se encontran nos solos de esta praia que se chama Praia da Antena. E por que hai que recoller eso? Porque isto é, como nos explicou o profesor, que hai que colleras porque senón despois can ao mar tardan 10 anos en deshacerse e iso contamina moito. E tú por que eres un ecovixiante? Porque me parece que hai que coidar a natureza porque senón al cabo duns anos os bosques e os lugares da natureza poden estar moi contaminados. Eu creo que eso non está ben. E aparte pasadelo moi ben, verdad, nesta saída? Genial, se pasa moi ben. Celia, tú por que eres ecovixiante? Porque me gusta ayudar a la gente recogiendo basura Por que é importante recoller basura? para no contaminar y cuidar el medio ambiente. Vi que era una actividad nueva y bueno, como ahora hay tanta contaminación y también hay poca agua en los ríos y eso, pues bueno, me interesó. Paréceme unha actividade que é moi boa para o medio ambiente e aparte tamén é divertido, entón. E tú por que crees que é importante que non tiremos basura así na natureza? Pois para o ecosistema, que senón al final vamos a acabar morrendo todos por a basura. Bueno, a ver se damos feito algo antes. Sí. O reciclar, se vades andando pola calle, vedes pois algún papel, lixo así, metelo nunha bolsiña, utilizar bolsas de tela e non tanto de plástico, apagar a luz tamén nos nosos hogares,
principalmente se vamos a ir a comer a algún sitio, a natureza, pois levar unha bolsa para non tirar todo na natureza. Cando lavome as mans non deixo o grifo aberto, apago a luz despois de irme de casa, recollo as cousas que hai na calle, como colillas, vasoira e todo eso. Reutilicen os aparellos ou os utensilios que van a tirar a basura para facer outra cousa. Reciclar. Reducir o consumo de todo, da auga, da luz, de todo. Durante as últimas semanas, o Centro Comercial Pontevella está celebrando por todo o alto o seu 21 aniversario e estas son algunhas das actividades que organizaron para celebralo xunto aos máis pequenos. Hoxe na recomendación literaria vouvos presentar o meu libro favorito de cando era pequena. Son as aventuras protagonizadas por Manolito Gafotas, que na súa edición en galego se chamou Manoliño Catrollos. Estes libros contan as aventuras de Manolito e da súa familia no barrio de Carabanchel Alto, que está en Madrid, na época dos anos 90. Naquel momento tiveron moitísimo éxito entre os máis novos, porque eran historias que non estaban protagonizadas nin por superheróes nin por princesas. Eran xente normal, con vidas normais. Así que os nenos vímonos moi identificados con esta pandilla. Tal foi o éxito dos libros de Manolito Gafotas nos anos 90 que se chegaron a facer 2 películas e unha serie de televisión que contaban as súas aventuras. Os 8 libros de Manolito Gafotas contan ca mesma serie de personaxes. Ademais de Manolito e os seus pais están el imbécil, que como el lle chama o seu irmão, Orejones López, que é o seu mellor amigo, Jihad, que é o chulito da pandilla e o abusón de Manolito, ou Susana Bragas Sucias, que é unha compañeira de clase que tamén é parte da pandilla. Pero sobre todo, moi importante nas historias de Manolito é o seu avó Nicolás. Vive na casa coa familia e comparten habitación, así que acompaña a Manolito en moitísimas das súas aventuras e pasan momentos moi cómicos. A serie de libros de Manolito Gafotas está escrita por Elvira Lindo, e se queres descubrir máis das súas aventuras e de como eran as pandillas de nenos en Madrid nos anos 90, non dubides en mergullarte nestas historias. Podes facelo cunha edición como esta que eu vos ensino, que é un recopilatorio dos 8 libros nun solo volume. E ti, xa coñecías a Manolito Gafotas ou a Manoliño Catrollos ou viches algunha das súas películas? Se aínda non o coñeces, xa sabes. E se ti tes algún libro favorito no que o protagonista sexa un neno normal como a ti ou calquera dos teus amigos, podes enviarnos a túa recomendación literaria ao enderezo xornalescolar@telemiño.com. Así que, a ler! Mentres te vas facer con un exemplar dos teus libros sobre Manolito Gafotas, imos facer unha pausiña e agora mesmo voltamos con máis Xornal Escolar.